brevemente, en primeiro lugar, benvido, presidente, a estas nobles terras do Morrazo, a capital do Morrazo, aquí a carón do mar de Cangas, a cubillo destas pedras que teñen historia. Algúnas delas son do ano 1715, se recuperou a capela no 2002 porque había en Madrid, gobernaba o Partido Popular e en Cangas tamén, por eso hoxe podemos disfrutar desta capela do antigo hospital. Darlles a benvida, darlles as gracias, simplemente decir, presidente, Cangas te necesita, Galicia te necesita, e aquí, ao lado do que é patrimonio do noso concello, parte da nosa historia, estamos convencidos que coa axuda de todos vas tamén a facer historia. Xa eres historia de Galicia, pero vas a seguir sendo historia, porque a partir do 12 de xullo serás por cuarta vez presidente da Xunta de Galicia. Moitas gracias e non nos confiemos, as enquisas son as que son, pero os votos teñen que entrar na urna. E espero, coa axuda de todos os que estades aquí, dos vosos familiares, dos vosos amigos, que poder celebrar o 12 de xullo un éxito para o Partido Popular, para Alberto Núñez Feijóo, para Galicia, por suposto, e tamén para Cangas. Moitas gracias a todos. Boas tardes a todos e a todas. Presidente, Valeriano, a todos os meus compañeiros e compañeiras de partido que os estades aquí, benvidos todos. Os que non tivestedes a sorte de nacer en Cangas, vos convidamos a que sintades esta vila como vosa, porque se algo teñen as vilas mariñeiras galegas, se algo nos define, é, como non podería ser de outro xeito, a hospitalidade. Porque iso, presidente, tamén é Galicia. Galicia é terra nai. E Galicia, Alberto, síntese orgullosa de que un fillo seu nado nos Peares, terra de unión. Ese fillo sexa o que coide, o que traballe, o que siga sentindo que a súa vida é, como non podería ser de outro xeito, Galicia. Porque esta campaña tan distinta é tan importante como aquela campaña do 2009, tan lonsana e tan decisiva para Galicia. Xa que tras anos de traballo, 11 anos de moito traballo, presidente, fomos quen de pôr a Galicia no mapa de España, como exemplo de crecemento, de facer as cousas ben, exemplo de unidade, e, por suposto, o espello no que toda España se mirou nesta crise sanitaria. E fago un alto, e nomeo, e digo que as nomeo, porque é necesario nomear as 619 víctimas da COVID en Galicia e as máis de 40.000 en España, xa que no pensamento as temos todos, cada día, todos os días, porque a tristeza inmensa desas familias non ten consolo, porque esa soidade merece todo o noso respeto. Estamos aquí para pedir el voto para Alberto Núñez Feijóo. E pedimos o voto cun programa de goberno moi duro. Temos ante nós unha realidade económica difícil, pero que con cabeza, con xestión e con moito traballo saldremos dela máis pronto que tarde. Pero se precisa, como para todo nesta vida, experiencia e coñecemento. Non é o momento de experimentar, de probar esa outra alternativa de todos contra un, todos contra Alberto Núñez Feijóo. Votar é o único que nos fará gañar. As enquisas non serven. As enquisas queren que non vayamos ás urnas. Eu vos pido que votedes, que votemos todos, que fagamos que Galicia
Cesa por cuarta vez Galicia. Cesa por cuarta vez Feijóo. Alberto, soubeches e sabes xestionar. Soubeches e sabes dar resposta, dar tranquilidade. Eres un presidente de verdade. Sí, algo nestes tempos, por que non dicilo, insólito. Presidente, o mesmo goberno que nos alabou e que nos puso como exemplo, como a comunidade a imitar pola nosa xestión, ese goberno é o que nestes días ven a Galicia a falar mal de ti. Ven a Galicia a decirnos os galegos o mal que o fixemos. O mesmo goberno que non trata a Galicia con equidade. Ese goberno que nos insulta negándonos o que é noso. Unha Macedonia de partidos. Eses son os teus rivais. Porque, presidente, nos aquí en Cangas sabemos o que gañar sempre e non poder gobernar. Sabemos o que ter un alcalde facendo oposición. E o resultado é que Cangas está sucia. Cangas está pobre e sen industria, sen turismo. Cangas está desgobernada, igual que España. Nós non queremos unha xunta nin como Cangas nin como España. Nos queremos unha xunta que traballe para os galegos. Queremos un presidente que non veña a salvarnos. Queremos un presidente que veña a traballar para nós. Como ti dices, e me apunto esa frase túa e a fago miña, un galego máis ao servizo de Galicia. Esa frase, presidente, define esta xunta de Alberto Núñez Feijóo. Unha xunta da que temos un referente na comarca. E non é un referente calquera. É o que manexa os cartos. Por conseguinte, alguén con moito sentidiño. E así o amosan os números e a súa boa xestión. Temos a Valeriano Martínez, o que teño a honra de presentar e ceder a palabra. Non sin antes dar as grazas e decir que me sinto moi orgullosa e honrada de formar parte desta lista, desta candidatura. Moitísimas gracias por pensar en min. Boas tardes, veciños de Cangas, veciñas do Morrazo, boas tardes a todos. Benvido, presidente. Benvido a esta que tamén é a túa casa, así o escolleches, aínda que sea de vez en cando, de cando en vez, pero benvido. Por algo será cando te achegas aquí, e non só porque conoces algunhas persoas, aínda que vou a veces escapar de algunha, non? Pero bueno, benvido de novo, xa che digo, estás na túa casa. Somos un pobo como calquer outro, pero somos moi orgullosos do noso. Ben nos conoces e creo que é bo a veces ser moi orgulloso do noso. As miñas primeiras palabras, por donde dicía Loli. Mal faría eu se en estes momentos non me recordara dos 619 falecidos que en Galicia temos en estes momentos. Xa hai algunhas semanas que non temos, pero vai ao meu recordo, creo que o de todos, para eles e para as súas familias. Na etapa máis difícil non puideron contar e incluso chorar e despedirse dos seus como era querido. Por lo tanto, o meu recordo. O meu sentido recordo. O meu sentido recordo tamén, que non me esquezo, porque por moi ben que vayan as cousas, isto non está rematado, nin moito menos, nin moito menos. O meu recordo para as 314 persoas que en estes momentos teñen o coronavirus. 4 delas nos hospitais. Só 4. Pero merecen tamén o noso recordo, a nosa consideración e o noso esforzo. Por nós non quedou, nin vai a quedar, espero que por vos tampouco. Polo tanto, estas primeiras palabras senón mal faríamos. Porque todo demais, con ser importante, non é máis que a cara da mesma moeda. Eu solamente vou a falar de 4 cousas, e procurarei non enrollarme demasiado nin dar excesivos números. E o primeiro que quero dicir é anticipación. É o que se pide de calquer goberno en etapas difíciles. 2 tipos de anticipación. En primer lugar, anticipación sanitaria. En segundo lugar, anticipación de carácter económico e social. Fai moita falta. É moi difícil a situación que temos en estes momentos e vai a durar durante algún tempo. Non menos de ano e medio, 2 anos. Pero temos que ser valientes. En base ao aprendido, tratar de anticiparnos. Anticipación sanitaria, sí.
cando moitos discuten, e aquí está o máximo responsable da anticipación sanitaria, en Galicia e en España. E solamente hai que mirar o resultado. O resultado é que o 15 do pasado xuño fomos a primeira comunidade autónoma que saiu a esta chamada nova normalidade, que non é outra cousa que volver a reanudar a nosa vida como cidadáns que ben o merecemos e as nosas empresas, os nosos traballadores. Pero para iso foi falta darse conta da que viña, darse conta e anticiparse ca creación do grupo técnico e rodearse dos mellores profesionais sanitarios para poder chegar no seu momento a ter os protocolos que non é máis que aquilo co que todos temos que facer. Como tamén ser o primeiro en declarar a emerxencia sanitaria, como tamén as 1.700 persoas que contratamos para traballar nos nosos hospitais ou nas nosas residencias, que aínda o están facendo o día de hoxe, como debe de ser, por boca deles, e para todos os que están, o noso maior agradecemento a todo o ámbito sanitario e sociosanitario polo bo desempeño, excelente desempeño que fixeron. Como tamén coa compra de material e de equipos que fixemos, como tamén as residencias integradas. As residencias integradas como primer exemplo que en España demos sociosanitario para atender especificamente esa realidade na que se estaba concentrando a pandemia. Como vos digo, esta anticipación de carácter sanitario foi a que nos permitiu salir os primeiros de España, porque tiñamos un líder ao frente, un capitán do barco, nós que somos de mar, un capitán do barco, e os barcos con 2 capitáns ou máis non funcionan. Hai que ter un capitán e unha boa tripulación, por certo. Anticipación económica, porque non nos olvidemos, estamos nunha situación moi difícil, vai a ser difícil, pero desta xa vos adianto que sairemos, claro que sairemos, pero para sair dunha maneira rápida foi necesario, en primeiro lugar, darse conta do que nos viña en riba, e para iso non hai ben máis preciado no seu momento, a primeiros de marzo, que ter un orzamento xa aprobado no Parlamento de Galicia que nos permitiu dunha maneira moi rápida achegar todos os millóns de euros que foron necesarios para a atención sanitaria, ben sexa en personal, ben sean investimentos, ben sean gasto corriente ou no ámbito sociosanitario, e empezarse a traballar en novas medidas. Como tamén a liquidez que desde a Xunta, eses 1.800 millóns que nos dotamos, por qué? Porque donde millor funcionan as cousas é cando as familias, as persoas e as empresas teñen cartos. Iso en términos económicos chámase liquidez, para que cando puidemos rapidamente as empresas poideran empezar a traballar, empezar a recuperar o emprego, que foi outras das cousas que tamén activamos, incluso nos que non eran as nosas competencias. Activamos todo o ámbito dos ERTES para poder incluso adiantar o que non depende da Xunta como goberno autonómico, pero que non podíamos estar coas mans cruzados, caladiños, diante dunha realidade que era a xente non estaba recibindo os cartos dos ERTES. Por iso nos pusemos en contacto coas entidades financeiras para poder adiantar eses cartos, porque a xente necesita vivir. Como tamén mos aquí tamén no temos moito neste pueblo, porque non somos máis que unha parte de Galicia, unha parte con mar, moi bonito mar, donde a nosa estrutura son autónomos e PEMES sobre todo. E as PEMES e os autónomos o que necesitan é liquidez para ter solvencia. A solvencia en esencia que é que sigan pervivindo como empresas, que sigan os autónomos pervivindo, que generemos cada vez máis e mellor emprego. Diso é do que se trata. Por iso habilitamos as nosas líneas de crédito. Hai que reconocelo que non todo o facemos ben. Quizá tardamos un pouco ao principio, pero a día de hoxe iso está totalmente solucionado cunha agilidade en moi boas condicións. Como tamén axudas para o sector do mar. E a iso me refería tamén cando falaba do mar, todo dar puntadas sin fío non é o meu, procurarei dalas pouco a pouco, pero ben, axudas ao mar. Por qué? Porque ben sea no ámbito do sector do marisqueo, axudas para as mariscadoras sobre todo. Ben sea no ámbito dos barcos de pesca que están activos, axudas, porque foi moi sensible a caída nas vendas. Axudas tamén para o sector que ten que ver no mar, as industrias de transformación. Iso é darnos conta, porque esa é a realidade que coñecemos perfectamente desde a Xunta de Galicia. E sempre, como vos dicía antes, ninguén é máis listo que outros. Sí que podemos traballar un pouco máis, pero non nos demos de máis listos. Hai que ser humildes, e hai que sempre aprender de quen sabe máis que un. Por iso nos rodeamos no seu momento do que se chama o Grupo Asesor Económico, que nos axudou desde as principales figuras que en España hai, que en Galicia hai do ámbito civil, do ámbito económico. Para que?
para axudarnos a diseñar eses documentos que nos sirvisen de guía e ao mesmo tempo ganar etapas. E todo isto en que se materializou no que chamamos o Plan de Reactivación e Dinamización Económica. Pero xa o fixemos e o aprobamos o 5 de xuño. Xa hai casi un mes. O día de hoxe o Goberno Central aínda está constituindo o grupo asesor e aínda non ten feito os seus deberes. Polo tanto, todo isto que fixemos, o que vos quero dicir é que se nos anticipamos é porque temos o coñecemento, a experiencia e o rigor, tamén a humildade para facer as cousas, porque o que necesitamos é trasladar certezas ás nosas empresas, certezas aos nosos traballadores, certezas ás nosas asociacións, hasta incluso os que non están de acordo con nós, porque o mundo moderno funciona por certezas. Ese é o noso traballo e así nos dedicamos. Pero tamén hai outra cousa que me quero referir, que é a responsabilidade que como cidadáns todos temos, a responsabilidade sociosanitaria. Calquera de nós, e a isto me vou a referir, que é a teoría da moeda. Sabedes que as moedas todas teñen unha cara e unha cruz. Pobre da moeda, que a mesma cara non é cruz. A falsa moneda de man en malabá. Iso non está ben. Hai que ter unha boa moeda. Pero non nos olvidemos do máis importante, que non está totalmente superado. A realidade sanitaria pasa a ser a prioridade número 1 e non debemos de baixar a guardia no nivel individual. Isto que significa? Debemos de cuidar a higiene, debemos de cuidar a distancia interpersonal, debemos de cuidar a mascarilla, sempre a mascarilla, todos os días. Pero hai unha realidade que vos dicía que é outra cara da moeda. Cal é outra cara da moeda? A parte económica e social. Para iso, a nivel individual, cada cidadán o que debe de darse conta, felicidades, presidente, porque o que aguantache onte tamén, a verdad que o fixeche moi ben, como casi sempre, pero o que aguantaches é moito, non? É moito, é moito. Mira que eu non son dado, ben o sabes, o lisonjeo, pero moi ben, non? Hai que dicirlo que moi ben, porque non tanto polo que fixeches, que tamén, senón por aguantar o que aguantaches. Ai, Dios mío. Bueno, é o que nos queda. Algún que somos da parte chusquera temos que seguir para adiante. Parte económica. Na parte económica, na cara B da moneda, nesa moneda que vale o mesmo pola parte a sanitaria, que sigue sendo a primeira, e a parte a cruz, que sigue sendo a parte económica, o que temos que facer é, en primer lugar, marcar distancia. Marcar distancia con quen? Cos de onte. Sexan 2, 3, 4 ou 10. Esa é a distancia que hai que marcar. É a mascarilla a nivel individual en términos económicos. A mascarilla só a podemos utilizar unha vez. Pero é a máis importante que podemos facer, igual que na parte sanitaria. Igual que aí non debemos descrecernos da mascarilla, na parte económica, a mascarilla témola o día 12, solamente unha vez. O voto. Non permitir que determinadas aventuras poidan o moito que fixemos durante estes anos, tamén o moito que non fixemos, o moito que queda por facer, porque cando facemos, eso chamase balance. Cando vimos a Cangas, e estamos aquí, e miramos en Cangas, en Moaña, tamén lle afecta a xente de Bueu, e miramos que a autovía está rematada co que supuso, iso é unha realidade. Cando miramos os colexios que fixemos arreglar dende o ano 96-97 e seguimos arreglando, iso chamase realidade. Cando miramos o transporte metropolitano, aí están os barcos, e a xente da nosa comarca con Vigo, e o de Vigo os cidadáns pode vir aquí, o Concello é outra cousa, iso chamase realidades. Quere dicir iso que todo o fixemos? Non. Seguro que quedan cousas, pero por iso temos un programa pos próximos 4 anos. Polo tanto, xa vos digo, hai unha realidade que esa moeda, que a parte sanitaria como cidadáns e a parte económica, que non debemos esquecer e para o cal debemos de ir a votar. Debemos de ir a votar, como dicía antes, Loli, encantado de estar contigo, todos, non confiarnos para nada do que pode pasar. Son moi difíciles lograr as maiorías absolutas. E, sobre todo, permitirme un chascarrillo, como se chama esa moeda na parte sanitaria e na parte económica que vale igual, e que non é unha falsa moneda? Sentidiño. É o sentidiño que temos como galegas e como galegos e que demostramos tantas veces. Sentidiño para ser os primeiros en sair da parte sanitaria. Sentidiño para tratar de ser os primeiros en sair na parte económica e social que ben nos merecemos. Pero aquí, como estamos, como vos dicía, en terra e mar,
sabemos que os patróns necesitan un barco. Normalmente, isto chámaselle mando único. Mando único. Pero, cuidado coas palabras, porque é bo que o patrón saiba o que se ten entre mans. Temos o mellor patrón que sabe o que ten entre mans. Porque mando único tamén o tiñamos no goberno central hasta fai pouco. Para que? Cada vez que escoitábamos o señor presidente do goberno no seu tostón de roldas de prensa, verdadeiramente o único que tiñamos é vergonza. Pouca xente da que hai equipo de dicir que se quedou con unha ou dúas ideas fundamentales en todo este tostón semanal que nos foi dando. A sensu contrario, o presidente da Xunta, cando falaba pola televisión de todos os galegos, obviamente, dunha maneira moito máis sucinta, moito máis clara, cada quen foi capaz de quedarse coas ideas fundamentales, a veces hasta solo con mirarlle para a cara. Polo tanto, o que hai que ter é coñecemento para ese mando único, que hai que ter experiencia. El xa xestionou, e nós tamén colaboramos no que é a xestión dunha gran crise parecida a esta. Planificar e non improvisar, porque se así o facemos equivocarémonos menos. Minimizar os riscos, rigor, non vender fume. Si temos determinados ingresos, non vender fume. Estou totalmente de acordo contigo, Loli, en algo que dixeches. Por que podemos facer un plan de dinamización económica de máis de 3.000 millóns de euros? Porque tivemos a capacidade de armar ese plan. Si polo goberno central fora, non teríamos. Hoxe mesmo, no Congreso dos Diputados, os señores do PSOE, os señores e señoras de Unidas Podemos, acaban de tirar abaixo unha vez máis unha parte do moito que se nos debe, o que se chama o IBE do ano 2018, a liquidación do IBE. Unha vez máis, son 204 millóns de euros que non nos esqueceremos que nos los deben, como tamén nos deben 170. Imaginádevos o que se poden facer con 374 millóns de euros en riba do que vos acabo de comentar. Moitísimas cousas máis que como cidadáns merecedes. Como vos dicía, o goberno ten que estar centrado, ocupado e ten que vir aprendido e chorado da casa. Non queda outra, non queda outra. E polo tanto, o igual que fixemos durante estes anos, é a nosa intención seguir traballando, sobre todo a del, porque ele é o que manda verdadeiramente, manda moi ben, tamén o teño que reconocer. Foi moito que fixemos, como vos dicía, iso chamase falance, é moito que nos queda por facer, tanto en Cangas como en Bueu, como en Moaña, como en Marín, é moito, como en toda Galicia, seguro. Creo que se non poñemos nunha balanza, ganamos por goleada. En que? Na defensa de todos. O único que nos move de verdade é a defensa de todos, da xente do común, a defensa de todos. E, por suposto, igual que fixemos por Galicia no ano 2009, igual que fixemos por Galicia no ano 2012, igual que fixemos por Galicia no ano 2016, trataremos de facelo e ganar a vosa confianza día a día no 2020. Como di o presidente, como dixo Loli tamén hai un momento, Galicia, Galicia, Galicia e por cuarta vez Galicia. Boas tardes a todos. Sei que non é fácil de falar en Cangas despois de que falaran 3 de Cangas. Máis que 3 de Cangas, 2 de Aldán e unha de Cangas, que é o mesmo que falar 3 de Cangas. Ademais, no meu caso, resulta que comprei unha casa en Moaña, non sei se isto está prohibido ou non, pero creo que non. Creo que a xente que non tuvemos a sorte de nacer no Morrazo, cando coñecemos de verdade a esta terra, cando coñecemos a súa xente, automáticamente nos namoramos deste lugar, queremos estar aquí e queremos vivir sempre que teñamos algunha posibilidade de estar tranquilos nun lugar tan fermoso e con tanta potencia como este. Moitísimas gracias a Enrique, porque é un médico que creo que Cangas necesita, que os mellores anos de Cangas foi cando Enrique Sotelo foi alcalde deste concello. Moitísimas gracias a Loli tamén.
por falar claro e sen medo, que é como a xente fala no Morrazo. A xente no Morrazo pode discrepar, pero a xente ao Morrazo lle gusta escoitar. E depois cada un que dé a súa opinión, pero hai que deixar falar a xente, porque só así nos podemos entender. E moitísimas gracias tamén ao conselleiro de Facenda por explicar de un xeito ben claro, ben simbólico, para que todo o mundo entenda as dificultades da Facenda pública. Valeriano e eu traballamos xuntos dende o século XX, por tanto xa somos maiores, exactamente desde 1985. El, que é economista, eu son de dereito, sempre me dice os trienios que temos, e sempre acerta, porque entramos o mismo día e por conseguinte levamos traballando xuntos moito tempo. A carteira de Facenda é a carteira clave dun goberno. Realmente o goberno é o presidente, é o conselleiro de Facenda e o resto, porque se non hai cartos, a onde vamos? Se non podemos pagar o que debemos, que facemos? Se gastamos máis do que temos, como podemos salir á rúa? E por eso, queridos amigos, para mí é unha honra estar aquí diante desta capela, con este sol fermoso do Morrazo, vendo o porto de Cangas, este transporte marítimo, e tamén vendo desde aí, desde esa silla, o que era o antigo hospital en Vigo, e comprobar como fomos quen de convertir ese hospital nun icono da xustiza e como seremos quen, entre todos, de seguir traballando polo país. Lamentablemente nesta campaña tan distinta a outras, co distanciamento entre as sillas, coa mascarilla e cos aforos limitados, onte estive participando nun debate que probablemente sexa o máis numeroso da campaña, porque estaba rodeado por todos, por terra, mar e aire. Acordeime daquelo dos mosqueteros, todos contra uno e uno contra todos. Quero decir que eu me sentí moi orgulloso de defender a maioría de Galicia. Sentíme moi orgulloso de darlle voz á maioría do país. Sentíme moi orgulloso de manter en pé as nosas ideas, os nosos principios e as nosas propostas. E me sentí moi arropado, porque non importa que vayan todos contra un, o importante é que a maioría teña unha voz entre todas as minorías, pero as minorías nunca vencerán as maiorías. En eso consiste a democracia. Eu estou convencido de que a gran maioría dos galegos queremos unión e non enfrontamento. A gran maioría dos galegos perseguimos o entendemento e non a división. A gran maioría dos galegos prefiren a estabilidade, prefiren a experiencia, prefiren a xestión das cousas públicas e prefiren as certezas. Eu veño aquí a comprometer certezas. A certeza de que non teño máis compromisos que con Galicia. A certeza de que todo o que aprendín na miña vida está a disposición de Galicia. A certeza de que defendo os intereses das maiorías, respetando, por suposto, os intereses das minorías. A certeza, en definitiva, de que unidos podemos sair adiante, de que a pandemia a vencimos o ataque máis virulento cando nos xuntamos todos, priorizamos as respostas sanitarias e nos confinamos na casa, os sanitarios traballaron, o personal dos servicios sociais tamén, e a xente que nos daba de comer e que mantiña os servicios básicos tamén traballaron. E por iso vos invito a seguir traballando xuntos, porque efectivamente non son tempos fáciles. Eu quero unha Galicia que non estea partida en bloques, como está partida España. Eu quero unha Galicia que non se fragmente, que non se divida a sociedade, que se deixe de falar unha parte da familia con outra, que deixen de falar compañeiros de traballo entre sí. Eu non quero esa Galicia, porque tampouco quero para Galicia unha Cataluña. Eu non quero unha Galicia que o interese da maioría se someta aos que máis berran, os que máis discuten, as minorías.
E eu non quero unha Galicia que se divida, porque o peor que lle pode pasar a unha familia é dividirse. Pode haber distintas opcións, distintas ópticas, distintos pensamentos, distinta forma de entender as cousas e darlle resposta, pero o que non pode haber é fragmentar, dividir, intoxicar e deixarnos de falar un pobo irmán como nos. Eu non veño a política a derrotar a ninguén, e moito menos me presento por cuarta vez a derrotar a ninguén. Xa tiven ocasión de saber o que é unha victoria, e veño aquí a unir a Galicia. Non quero que perda nadie, quero que gane a maioría. E por eso, queridos amigos, o que intento e intentarei e seguirei intentando é que a maioría de Galicia se sinta representada, que se sinta gobernada, e que con independencia de que estemos de acordo en todo o que fagamos, polo menos que se saiba que dende a Xunta non hai máis interese que acertar. Non hai máis interese que defender a sanidade da xente, os servicios sociais dos maiores, o futuro do país que é a educación, en definitiva, ser útiles. Onte, como tantas veces, dixéronme de todo. Un me dixo que era da ultradereita e outro que era da esquerda. Dixéronme que era nacionalista e outros que non o era. Dixéronme que non era do PP e outros que era do PP máis duro. Onte estuvemos vendo como 6 candidatos que representan a 12 partidos, 4 deles representaban a 10 e outros 2, cada un o seu, pois se dedicaron toda a noite a falar de un tal Feijóo, e eu intentaba falar de Galicia. Galicia é moito máis importante que calquera Feijóo. Galicia é a nosa terra. Galicia son os nosos demanceiros que están baixo terra. Galicia é o futuro dos nosos fillos, e Galicia é o lugar onde queremos vivir, onde queremos traballar, onde queremos soñar, onde vamos a sufrir, pero tamén onde vamos a gozar. E esa representación de Galicia intentei na levar o debate de onte. Queridos amigos, para min o importante é o benestar das familias galegas. Para min o importante é que as familias poden chegar a fin de mes. Para min o importante é que a xente que este no paro teña unha esperanza de atopar un traballo. Para nós o importante é que este pobo se volva a poñer en pé despois do ataque masivo do virus, que padecimos igual que o resto dos españois, pero fomos quen de sortear antes. Isto non vai simplemente de elexir entre unha ideoloxía ou outra. Isto non vai simplemente de que un partido, que un logotipo, que unhas siglas sexan máis potentes que outras. Isto non é simplemente a ver que candidato ou que conxunto de candidatos podemos escoller. Isto vai de elexir a opción mellor. A opción mellor para este tempo, para o tempo que nos toca vivir e para os próximos anos. E por eso eu veño aquí a representar a opción da confianza. Da confianza porque xa me conocedes. A confianza porque levamos traballando xuntos casi durante 12 anos de dificultade, de crise, de paro, de déficit, das preferentes 75.000 familias que Cangas coñece moi ben. E resulta que cando estábamos na oposición nós éramos os responsables das preferentes. Sin embargo, cando chegamos ao goberno solventamos a maior parte das preferentes os que estaban na oposición. Queridos amigos, non será sinxelo. Non hai un solo indicador económico que nos deixe tranquilos. Non hai un solo organismo, nin o Banco de España, nin a OCDE, nin a Unión Europea, nin a Comisión Europea, nin o Banco Central Europeo, nin o Fondo Monetario Internacional, que non nos diga que España é o país que vai a sufrir máis a consecuencia da crise económica e da crise social. E con razón, hai moita xente que está preocupada. Eu non vos esquezo que eu tamén. Ningunha situación de unha pandemia sanitaria que aínda non resolvimos, porque mentras non haxa un fármaco definitivo ou unha vacina eficaz, seguiremos con esa mascarilla e teremos que seguir así un ano e medio, 2 anos. Por tanto, estamos nunha pandemia económica e nunha pandemia social, porque a pandemia sanitaria non acabou. E por iso, queridos amigos, eu veño aquí a presentar 3 certezas. A certeza da confianza, a certeza da estabilidade e a certeza da xestión. Mirade, cando chegamos ao goberno no ano 2009, daquela crise que decían que non existía, porque o goberno socialista en Madrid trataba
de negar a existencia da crise, tivemos un paro do 11%. Nos deixaron un pufo de 2.000 millóns de euros na Xunta. Había todos os problemas do mundo e máis. Quebraron as caixas. 75.000 familias atrapadas nas preferentes. Non había diñeiro. E aquel verao da prima de riesgo, a prima de 500, de 400, de 580, de 600 puntos básicos. Aquelo que había que pedir o rescate a Europa, entregarlle as chaves de España e vivir de rodillas para que nos digan que diñeiro tiñamos que aforrar e como íbamos a pagar. Queridos amigos, vivimos durante todo este tempo xuntos. E, sin embargo, dende Galicia fomos quen de chegar a fin de mes todos os meses e de pagar os fármacos que retiraban os pensionistas e de pagar os médicos e a enfermería a 40.000 personas que traballan nos servicios sanitarios e de pagar os 30.000 profesores que dan clase todos os días nas escolas infantiles, en primaria, en secundaria e nas universidades, de pagar todas as facturas, de facer infraestructuras viarias e hidráulicas, de sanear as rías. Estuvemos xuntos durante 11 anos traballando calados, xestionando menos diñeiro que os demais e aínda agora, hoxe, no ano 2020, temos menos diñeiro do que tiña o bipartito no ano 2009. Por eso, queridos amigos, estamos acostumbrados ás vacas fracas. Non estamos acostumbrados a gastar a pasta, porque o que estamos é obrigados a poñer cada euro público voso, que é o voso diñeiro, non o dos políticos, poñelo a funcionar e a rentabilizar ao máximo. Queridos amigos, Galicia foi quen de superar por primeira comunidade autónoma de España o ataque virulento do virus, pero aínda temos moitísimo risco de brotes. E Galicia, estou convencido, que seguirá sendo das primeiras en superar a crise económica. Esa é a certeza da confianza, pero tamén quero dar unha certeza de estabilidade. Mirade, non lle causamos ningún problema a Galicia desde que chegamos ao goberno. Non houbo ningún espectáculo no goberno. Non houbo ningún espectáculo no partido que apoia o goberno. Non tivemos unha sola fisura no grupo parlamentario que ten que aprobar todas as leis nos plenos da Cámara. Aprobamos os orzamentos da comunidade autónoma todos os anos durante 11 anos consecutivos. Hai outros que en España non foron capaces de aprobar un solo presuposto. Pagamos as facturas. Os 10.000 proveedores que ten o servicio a Xunta paga as facturas. E paga as facturas antes que os demais. E non provocamos vaivens nin contradicións. Non empezamos a crear líos nin fracturar a xente. Hai xente que non está de acordo con nós, respetémola. Hai xente que ten problemas, escoitémolos. Hai xente que os problemas se poden solucionar, solucionémolos. O que é evidente é que esa certeza de estabilidade é a certeza que propoñemos para os próximos 4 anos. E despois a certeza da xestión. Mirade, hai xente que quere ser presidente da Xunta sin ter ninguna experiencia, nin siquiera na xestión de un concello pequeno. Hai xente que cree que ten respostas para todo, aínda que nunca solucionara nada. Hai xente que cree que isto da política consiste en falar. E eu digo, o da política consiste en facer. E hai que falar facendo. Eu solamente creo a xente que fai, non a xente que fala. E cando un ten que escoller a unha persona para que opere nun quirófano, a un profesor para que dé clases ao seu fillo, probablemente quere o cirujano que ten máis experiencia ou o profesor que formou máis alumnos. E eso se chama xestión. E por eso, dende o primeiro día, nós vamos a seguir apoiando as persoas que máis o precisan, porque sabemos xestionar. E por eso sabemos que os 210.000 autónomos que hai en Galicia están nunha situación comprometida. E sabemos que a pequena e mediana empresa é o 98% da riqueza do país. E sin autónomos e pequena e mediana empresa non vamos a traballar, porque non vamos a salir. E non podemos entender por qué. Por que esa obsesión de destruir emprego de forma continuada e constante? Por que esa obsesión de pechar a central de ciclo combinado en Meirama? Por que esa obsesión de pechar a central de ciclo combinado máis grande de España, As Pontes, e mandar 500 personas á calle e 100 transportistas que xa non poderán transportar o carbón dende o porto de Ferrol ata As Pontes? Non podemos entender por que hai que pechar Ence. Si Ence non está intoxicando a ría,
a todos nos gustaría sacar a Ence da ría, pero mentre non a saquemos, hai 80.000 familias que venden a madeira todos os meses a Ence, e esas 80.000 familias, ademais dos traballadores, e merecemos un respeto. E por que temos que pechar a única fábrica de aluminio en Alcoa, en Lugo, a única de aluminio primario que existe en España? Esas cousas, cando escoitábamos que teñen unha política industrial para crear emprego en Galicia, para reindustrializar Galicia, os socialistas, os nacionalistas e os populistas, e cando vemos como se pechan as empresas que funcionan, é cando menos algo sorprendente. Mirade a pesca, o mar, o marisqueo, a acuicultura, o mesilón, a pesca de baixura, o conxelado, a transformación, a conserva, siguen sendo lugares fundamentais da nosa economía. Non podemos entender por que non se pode dar unha prórroga a unha conserveira que leva un século pegada ao mar. Non entendemos por que hai que pechar os frigoríficos e as depuradoras que necesitan auga de mar para facer o seu traballo. Non entendemos este plantexamento, nin o vamos en ningún caso a admitir. E por iso vos propoñemos elixir un goberno para que empece a gobernar o día seguinte de pechar as urnas, e que empece a desenvolver o programa dende o primeiro instante, e que empece outra vez non a crear problemas, sino a buscar solucións. Ninguén pode predicir o futuro. Non sabemos exactamente que vai a pasar nos próximos meses. Non sabemos se vai haber outro brote pandémico no mes de outubro ou no mes de novembro cruzado coa gripe, coa baixada das temperaturas e coas enfermedades respiratorias. O que si vos podo asegurar é que os servicios sanitarios funcionaron e funcionarán. Durante 10 anos tuvemos que escoitar que estábamos esmolando a sanidade pública. Durante 10 anos nos decían que os hospitales que facíamos non funcionaban. Durante 10 anos nos dixeron que non apostábamos pola sanidade. Queridos amigos, que hubiera ocurrido se non fixéramos hospitales novos como de Vigo, se non remodeláramos hospitales como Meixoeiro, se non fixéramos un novo hospital en Lugo, se non fixéramos un edificio completo de hospitalización en Ourense, se non ampliáramos o doble hospital do Salnés ou o hospital da Mariña Lucense, se non houbéramos ampliado o servicio de urxencias e as UCIs da Coruña, se non houbéramos feito un servicio de reanimación completo no Hospital de Santiago. Que hubiera ocurrido durante esta pandemia se non houbéramos metido máis de 1.000 millóns de euros nos servicios sanitarios e na remodelación dos servicios sanitarios? Escoito con moito interese as propostas da sanidade pública no Morrazo. Pois eu quero decir, levamos anos esperando un solar en Cangas para facer un centro de saúde e veño a pedir poder construir un centro de saúde en Cangas. O volvo a pedir como presidente de Galicia. Non é razonable que sigan por aí intoxicando dicindo que non se quere facer centro de saúde cando non levo meses, anos. Temos 8 millóns de euros esperando para facer un centro comarcal en Cangas e un centro comarcal que evite desplazamentos a Vigo e desplazamentos aos hospitais de Povisa e outros. Do mesmo xeito que tamén tiven que esperar anos para un solar en Moaña. Ahora, nos últimos meses, nos cederon un solar para facer un centro de saúde. Anos esperando en Moaña. En Cangas aínda non hai un metro cuadrado para facer o centro de saúde. Por eso, cando falan de sanidade, que non engañen a ninguén. Engañar a xente é algo imperdonable. Pero que un político, representante da xente, engañe a xente, eso non se pode esquecer. Vamos a seguir traballando e eu vos propoño a estabilidade. Vos propoño facer orzamentos, e Valeriano sabe disso. Vos propoño gobernar, e vos podo asegurar que estamos preparados. Somos a garantía da estabilidade, a garantía de que haxa contas públicas e non contos, e a garantía dun goberno. Hai unha gran diferencia entre un conto e unha conta. Normalmente a xente que non fai contas sabe moito de contos, e a xente que nos dedicamos ás contas non nos interesan os contos, e os galegos os contos xa bastan. As contas para chegar a fin de mes, as contas dun parado que está cobrando unha prestación e que quere ter un traballo, as contas da xente que ten 2 fillos e unha nómina, as contas de esa xente que ten 2 fillos e unha nómina e que ten probable posibilidade de que ni siquiera teña esa nómina, eso é o que nos preocupa. As contas que teñen que votar a xente para chegar a fin de mes todos os meses. E cal é a opción? A opción
do multipartito. Vou a lela porque son incapaz de recordar todas as siglas. A leín onte. En Marea, Compromiso por Galicia, Partido Galeguista, Partido Socialista Obreiro Español, Bloque Nacionalista Galego, Galicia en Común, Podemos, Esquerda Unida, Anova e Mareas Galeguistas. Isto realmente é estabilidade? Isto realmente é un goberno alternativo? Isto realmente é un programa de goberno para executar dende o primeiro día? Isto realmente é a opción que ten Galicia? Quero a Galicia por riba de todo. Levamos adicando a maior parte e os mellores anos da nosa vida a esta terra. Se poderá discutir, pero que non se pode discutir é o que queremos a este país. Eu pido, para finalizar, que non deamos nada por feito. O decía Loli. Mirade, as enquisas poden decir o que se queira. As enquisas poden decir o que consideren oportuno. O papel sempre ten conta do que se lle pon. Podemos escribir a enquisa aquí. A enquisa decía que o Barça lle iba a gañar o Celta. Esa era a enquisa. Que non había duda que o Barça, que quere ser campeón de Liga, iba a arrasar o club Celta de Vigo. Pois mirade, a realidade foi que o Celta e empatou o Barça. E realmente o que merecía o Celta era gañarlle o Barça. Eso é o real que ocurriu. E sabedes unha cousa? A nós non nos vale nin con gañar. Nós temos que sacar unha inmensa maioría de votos que busquen a estabilidade, as certezas e a confianza. E por iso veño a pedir aquí, coa humildade do primeiro día que visitei Cangas sendo conselleiro e Enrique Sotelo alcalde, coa humildade que visitei Cangas sendo vicepresidente e Enrique Sotelo alcalde, coa humildade coa que inauguramos o corredor do Morrazo sendo vicepresidente da Xunta e Enrique alcalde, e coa humildade con que inauguramos a autovía do Morrazo en plena crise económica xa sendo presidente da Xunta, eu veño a pedir aquí o apoio de Cangas, o apoio masivo de Cangas, de Moaña, de Bueu e de Marín, o apoio de esta península de 100.000 personas libres que van a votar libremente o 12 de xullo polo futuro de Galicia, que é o mesmo que o futuro de Cangas, do Morrazo, de Moaña, de Bueu e de Marín. Gracias, compañeiros. Vamos a traballar pola victoria de Galicia. Moitas gracias. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña.